pouco a non alongarme moito, intentar ser breve, porque, bueno, eu chamo Martiño Noriega, veño de Teo, membro do Encontro de Mandiño, e para min é un placer estar hoxe aquí. Moitas veces levamos anos escutando o traballo que se fai en Ponteareas, un dos referentes municipais, pero eu non coñecía, non estive nunca aquí no local cos compañeros, e, bueno, é un placer. Un pouco, eu teño dos obxectivos, falamos un pouco do documento político do Encontro brevemente, e logo se tedes abertos tamén escoitarvos e intercambiar opinións ou ver tamén como respira a xente, porque se algo está servindo todo este proceso de viaxe cada día a un lugar diferente, en moitos sitios xa, é tamén para pulsar a organización e saber como ve a xente, ver desánimos, ver ilusións e ver como se afronta o que nos entendemos que unha asamblea fundamental. Eu creo que está xeralizado na organización, no conxunto dos militantes e das militantes do BNG, que estamos nun momento histórico, estamos nunha encrucillada, cada quen lle pode chamar como queira, pero que necesitamos, pois, empezar a comenzar a falar de refundacións, de catarse de punto de inflexión que relance o proxecto do BNG como un proxecto plural e diverso de cara a sociedade e que permite ao BNG ser unha ferramenta útil na sociedade, non unha ferramenta útil para si mesmo. Por lo tanto, brevemente vos vou esbozar cales son un pouco as cuestións que nos entendemos que son importantes do documento e logo si que me gustaría, se queredes abrir un tomo de intervencións, que falando sinceramente tamén vexa, podamos percibir cada un pouco como vedes vos a situación. Eu falo das 3 R's normalmente no documento, das 3 R's do Encontro, que son a da refundación, a da regeneración e a da recuperación, non? Son as cuestións que nos entendemos como estructural en este momento, non xa tanto definitorias do que poda ser a estrategia política, senón definitorias do que debe ser a estrutura da organización de cara a recuperar a pluralidade e o ambiente da mesma. É certo que podemos falar de refundación en base a unhas cuestións, a un común denominador que todos partillamos, como pode ser a identidade nacional, o sentimento, o antiimperialismo, o pacifismo, o modelo social ao servicio das clases agredidas, que son moitas en estes momentos neste país. Pero cando falamos da refundación en base aos seus principios estamos indo a cuestións máis sinxelas, non? Cuestións que eu creo que todos podemos entender. Nos falamos do espírito de Riazor, falamos do ano 82, non porque entendamos que a sociedade galega está no ano 82, sino porque entendemos que nese espírito se acubilla unha afirmación que é máis o que nos une que o que nos afasta, non? E que iso é algo que esquecimos na organización nos derradeiros anos. Eu penso que nos derradeiros anos chegamos á conclusión de que a leitura do conxunto do BNG podía chegar a ser a leitura dunha parte do BNG e iso foi un gran error, non? É dicir, a leitura do conxunto do BNG non pode ser a leitura dunha parte do BNG porque entonces o BNG, como explicou Paco, como fronte plural, diversa, como conxunto de diferentes sensibilidades, non tiña razón de ser. Nos, cando falamos de recuperar o espírito de Riazor, cando falamos de refundación, falamos de recuperar un discurso no que polo menos todo o mundo se deba sentir mínimamente representado ou cómodo. É unha condición sine qua non, iso é unha necesidade absoluta, entendendo que aquí hai diferentes matices e diferentes sensibilidades e que nunca se pode impoñer a cuestión de que sexa unha lectura de parte que nos represente a todos e a todas. Facémoslo nun momento moi complicado, facémoslo nun momento no que o país está a ter, pois, eu entendo que unha das maiores agresións a nivel dos dereitos sociais e identitarios das últimas décadas. E a cuestión é si queremos apostar pola refundación e a cuestión é si vamos a estar á altura deste momento histórico e vamos a convertir o bloque nunha ferramenta útil. Falamos de regeneración, de alonxarnos desta cuestión de partes, de mateina porque era miña, de que todos tiñan unha cuota da responsabilidade. Falamos de non entender a organización como unha dinámica de maiorías e minorías que pode ser democracia, pero como ben explicou Paco, choca frontalmente contra a cuestión do pluralismo, non? No momento en que a xente non se pode sentir representado, no momento que non apostamos por un común denominador, no momento que non apostamos por aquela cuestión que dá razón de ser o Frente Plural do BNG e nos instalamos únicamente na cuestión barnizada de democracia, de que as decisións aquí se adoptan por maiorías e minorías, estamos rompendo a razón de ser do BNG. É certo que pode haber disensións, que pode haber momentos puntuais nos que ese común denominador non se poda alimentar, que pode haber momentos nos que haxe que chegar ás dinámicas de maiorías e minorías nas votacións, pero eses teñen que ser sempre os últimos recursos.
nos entendemos que hai que recuperar unha cultura que había no BNG, que era a de falar as cuestións, a de non impoñer posicións e de entender que todo o mundo polo menos se debe sentir cómodo no que son as lecturas do conxunto do BNG. Cando falamos de rexeneración, falamos de cuestións que antes esbozou Paco, que nos levamos pelexando dentro do ano 2006-2007, dentro do Encontro Mandiño, como é recuperar cuestións como poden ser a transparencia e o asamblearismo. Nos parecen fundamentais. É certo que se falaron de cuestións organizativas, unha das bandeiras e unha das razóns de ser pola que nós nos sentimos satisfeitos e que en certa medida entendemos que permite que nesta asamblea cada persoa poda acudir libremente, anotándose previamente, pois é o feito de entender que esta é unha organización que tamén, ademais de ser plural e de apostar pola diversidade, aposta porque cada persoa participe activamente e tome decisións nas asambleas, non? E eu coido que aí se teñen dado cuestións positivas polas que levamos pulando e que poden romper dinámicas que a mellor non se entenden positivamente, pero que nos entendemos que pode ser un bo punto de partida no momento que xa se adoptou no Consello Nacional a posibilidade de que os resultados e os apoios que haxa na Asamblea repercutan directamente no que son os órganos de dirección Sinterca, acadar uns mínimos de porcentaxes, Sinterca al final acabar instalados en dinámicas como as que saímos no 2009, na que se pechou en falso de unha executiva prácticamente bipolar de dúas sensibilidades, onde outras sensibilidades estaban fora e onde había un xogo claramente bastante perverso de maiorías e minorías no que eran a toma de decisión e que non corresponsabilizaba o conxunto da organización. E logo falamos tamén de recuperar. Nos entendemos que, e eu creo que o BNG o ten demostrado, eu creo que aquí moitas veces hai un debate que é un debate falso, de que non hai por que renunciar aos principios fundacionais do BNG, a razón de ser do BNG como frente plural e diversa, e menos a día de hoxe, para intentar ser hexemónicos no país, para intentar ser representativos. E se en estes momentos hai algo que teña razón de ser, dende o punto de vista das agresións que está habendo aos dereitos sociais e as cuestións identitarias, é unha organización como o BNG, non? Falaba con algún compañeiro ou compañeira antes de entrar aquí, e eu é un símil que utilizo, non? Que a verdade da sensación de que esta é unha parella con unha relación moi deteriorada depois de moitos anos, nos que a xente non recorda cales son os motivos polos que están xuntos e si que recordas cales son os motivos polos que non deberán estar xuntos, non? E non nos estamos dando conta de que si hai algún momento histórico en estes 30 anos de percorrido do nacionalismo no BNG, é este momento no que se pode optar legitimamente diante dunha sociedade que está sendo terriblemente agredida a nivel social, a nivel identitario, para intentar ser hexemónicos e para intentar cambiar este país. Están agardando por nós. Si nós non somos capaces de arranxar a nosa casa, si nós non nos creemos, porque temos que creérnoslo nós, que é o momento de conseguir unha refundación, de volver a relanzar o proxecto, de recuperar o que son as normas de convivencia, dificilmente o van a entender fora. Pero se somos capaces de facelo, estaremos poñendo os piares para volver a relanzar un proxecto que é máis necesario que nunca. Moitísima xente está agardando por nós ali fora. Eu creo que se hai algún defecto que aconteceu durante estes anos foi a cuestión de que nos fomos acantoando en posicións permanentes de ameaza exterior. Deixamos de romper vasos, deixamos desaparecer vasos comunicantes, aillámonos, acastelámonos e adoptamos unha posición a defensiva con todo o que estaba acontecendo e non era BNG. Estamos falando de movimentos sociais, da relación que o BNG estableceu cos movimentos sociais, como pode ser no seu momento o conflito co Sindicato Labrego Galego, ou incluso de movimentos sociais emerxentes como pode ser o 15M. Somos conscientes do Encontro en Mandiño que houve determinados movimentos na sociedade que poden ser heteroxéneos, que moitas veces poden ser contradictorios, pero que demostran que hai un latexar na sociedade nacia a la niña que está demandando por ferramentas que os representen. E se nós adoptamos posición de introspección, se nos acastelamos, se entendemos todo como unha ameaza exterior, se non establecemos vasos comunicantes, dificilmente vamos a poder ser unha ferramenta útil para a sociedade galega. Nos apostamos, e dende o encontro lo vamos dicindo, por unha posición claramente de establecer outra vez vasos comunicantes, de entender que non estamos en posesión da verdade absoluta, de entender que debemos acompañar os procesos, non tutelalos, non impoñernos a eles, debemos resultar útiles porque temos algo que decir, porque hai compañeros e compañeras que levan moitos anos traballando en moitos campos, dentro do sindicalismo, o ensino, a representación pública, porque hai xente con moita experiencia que leva reivindicando moitas das cousas que se están reivindicando na sociedade.
E máis importante que nunca que toda esa xente en estes momentos, por decirlo de alguna maneira, non encontra a paternidade nin a maternidade nas formacións políticas, empeza a ver o BNG como unha forza útil que os pode representar, porque senón crearán as súas, os seus referentes políticos, e se non son capaces de crearlos, evidentemente aí entraremos no campo da frustración e no campo da exclusión social e no campo da violencia, non? E logo hai unha cuestión que a veces se fala e que nós entendemos que tamén é moi importante, que é establecer un contrato de mínimos coa sociedade. Eu creo que aquí, como equipos de fútbol, como incluso os candidatos, moitas veces cando se analiza o papel do bipartito, cando se analiza un pouco o posicionamento que tivo o BNG, non se fai unha lectura máis alá das políticas que se impulsaron de cales eran as expectativas que se crearan na sociedade, non? Cales eran aqueles compromisos irrenunciables, non? Hubo políticas que tiveron calado, a escenografía, ao meu entender, foi mala, pero sobre todo cal era o compromiso e que nos entendemos que hai que explicitarlo de cara á sociedade de aquelas cuestións que para o BNG como Frente Plural son irrenunciables e aquelas cuestións onde o BNG non vai a dar un paso atrás diante da sociedade galega. Por lo tanto, e remato, porque tampouco ao ser dous non nos queremos alongar, nos entendemos que o momento, máis alá de definir cales son os posicionamentos estratégicos, ideolóxicos, políticos da República Galega, do encaixe nunha Europa que nestes momentos está ameazada polo poder dos mercados financieros, pola falta de soberanía política, porque o drama verdadeiramente quen está tomando decisións en estes momentos a nivel do espazo político europeo non son os representantes elegidos pola cidadanía, máis que centrarnos en ese tipo de cuestións que son importantes, entendemos que é fundamental amañar a casa, recuperala, rehabilitala, abrir as fiestras, abrir as portas, permitir que a xente se volva a sentir cómoda, recuperar o exército de desencantados do BNG, que son moitos, da base social, da xente que se foi alonxando, decirles que hai que volver a tirar do país adiante e que será nese momento cando definamos a casa, cando se podan tamén falar de persoas que son necesarias, cando se poda falar de estrategias, cando se poda falar un pouco de que nos ten que representar, pero antes temos que facer o esforzo todos colectivos de verdadeiramente creer que este ten que ser unha asamblea extraordinaria, dunha importancia terrible, non unha asamblea ordinaria máis, unha asamblea na que nos estamos xogando moitísimas cousas. Estas tres R's: refundación, rexeneración, recuperación, non son un punto. Nos entendemos as cuestións políticas como un continuo, como un proceso, non? Non vamos a determinar nunha votación, entendemos que iso forma parte da participación. Pero do que sí estamos convencidos, e Paco decía antes, e eu vos animo, é que somos conscientes de que hai un exército desencantados, somos conscientes de que a xente está cansada, pero vos animo a que participedes na asamblea, escoitedes, que vos posicionedes, incluso dende un certo desencanto, que vallades, non deixedes o futuro da organización, dunhas organizacións máis importantes que deu o país a nivel político, en mans da militancia máis convencida. É dicir, vayamos, os que non están convencidos, todos nós temos as nosas dúbidas, participemos, posicionémonos, cas propostas que ali, cos textos que ali se falan, cas teses, cos órganos de dirección, pero vayamos alá. Vayamos alá porque o éxito da asamblea dependerá de se a xente é capaz de mobilizarse, de se a xente entende que merece a pena pelexar polo BNG, se incluso se merece a pena relanzar o proxecto nacionalista. Legítimamente, dentro da posición de cada quen. E nos entendemos dentro do encontro irmandiño, dentro dunha concepción incluso de frente amplia que vai máis alá do encontro irmandiño, que é moi importante a participación da militancia para que iso mude. E, polo tanto, un pouco son as teses políticas. Eu, pola miña banda, rematei, e se queredes